Polos vellos tempos, Capitol, 10 anos ofrecéndoche os mellores almorzos para comezar o día e os momentos máis doces coa nosa escollida chocolatería e xeadería. Ese lugar tranquilo onde conflúen o trato amable e cercano, inmerso na zona bella de Chantada. Tamén o ambiente que buscas para a primeira copa da noite e agora un novo aire e actuacións en directo. Ven ao Café Capitol, polos vellos tempos. Hoxe hai que volver falar de tapas. Carmiña recollía esta mañá en representación do Café Bar Parada os 2 primeiros premios do Chantapas. A delicia de Gadu sobre Berce da Terra foi para o xurado profesional a mellor tapa innovadora. E tamén este establecemento ten a autoría do primeiro premio a tapa tradicional, Sabor de Outono en Xebre. Gustou moito, a xente participou moito e iso é o máis importante. Despois, a parte que che ven así unha destas, pois mira, que non está contento, pero o esencial é que a xente quede contenta, que rote, que participe, ese é o principal. Me parece que vamos quedar ca tradicional e despois a outra depende, o mellor pois farémola de vez en cando ou se non la piden, tal, todo influirá sobre os clientes o que pidan. Merece a pena este concurso participar? Sí. De feito, debía participar moita máis xente porque a xente móvese dun lado para outro e nesta época que hai moi pouca xente, pois notase o movimento, notase moito. E hai que agradecerlles que nos veñan, que nos saturen, que nos proben e todo eso, hai que repitan. Iso é porque sin eles nós non somos nada, o sea que... Participaron 15 establecementos e todos eles se esmeraron neste evento que goza cada ano de mellor acollida. Os premios chegaron da man dun xurado profesional e foron entregados esta mañá polo presidente da Asociación de Empresarios e Comerciantes de Chantada, Alberto Rojina. O segundo premio de tapas innovadoras foi parar as filloas recheas con reducción de viño e pataca caramelizada do Café Bar o Cantón. O primeiro agradecerlle aos clientes todos que viñeron, novos e todos, aos habituales e a todos. E, bueno, o premio acollese sempre ben porque é un premio, lóxicamente, non? Tratamos de facer o mellor posible para que a xente lle guste. E, bueno, se aparece o premio, pois benvido sea, lóxicamente. Vos vades optar por manter un pouco esa tapa na carta? Eu penso que sí, porque xa o ano pasado tamén non ca sorpresa Cantón que ganáramos tamén o segundo premio tamén o seguimos mantindo na nosa carta e este ano, pois, bueno, a xente tamén nos está empezando a reclamar se seguimos tindo, aunque só sea viernes e sábado, entón, pois, bueno, eu penso que en agradecimiento a xente e tal que veu probala, pois mantirémola, sí. O sea que po ano que ven seguiredes neste concurso, non? Home, esperemos que sí. O segundo clasificado na tapa tradicional foi a carrillada de porco o viño da Viñoteca. La verdad que con mucha alegría, no esperábamos que fuéramos a ganar un premio y muy bien, muy bien. Como foron estos días do concurso? De moito traballo? Sí, bastante, muchos clientes, gente nueva, pero muy bien, muy agradecidos a todos los clientes que vinieron y las probaron y todos con muy buenas referencias sobre nuestras tapas. Confiabades en que esta tapa pudiera ter algún premio? La verdad es que no sé, fue nuestro primer año y se hizo así, ni pensábamos que fuéramos a ganar nada. Bueno, isto do premio non significa todo, pero sí é un aliciente para seguir participando, ¿no? Sí, aparte del premio también porque es que trae mucha gente y es una cosa distinta a lo que se ve todos los días en el bar. E no voso caso tamén vades a continuar, pois, a mellor unha temporada con esta tapa ou... Sí, pues seguramente sí, porque a la gente le gustó bastante. Do mar ao prato é o nome que leva o terceiro premio deste concurso de tapas. O bacallau tivo éxito que cabía esperar no bar Cheers e a cociñeira recolleu satisfeita este recoñecemento. A verdade é que estamos moi contentos porque é o terceiro ano que o Cheers está aberto, é o noso quinto premio en 3 anos e a verdade é que estamos moi contentos do resultado, que sí. Aliviados un pouco despois do concurso, houbo moito traballo? Sí, a verdade é que houbo moitísimo traballo e desde aquí quero agradecer un poquinho a Ángel, que é meu marido, e a outra parte do Cheers, a Yuneidi e a Jorge,
a gran labor que fixeron durante estes fines de semana, porque senón, sin eles sería totalmente imposible, o sea que moitísimas gracias, de verdad. Éxito, bueno, dende o punto de vista do xurado profesional dese bacallao, do mar, o prato, creo que se chamaba a tapa, vades a mantela ou a poñela, a recuperala de algún xeito? Sí, de feito, o bacallao máis ou menos xa o tiña preparado de outra maneira, pero xa formaba parte das nosas tapas habituais, entonces o mellor, pois sí, me planteo deixalo dunha temporadiña tal como se fixo no concurso. O terceiro premio para a tapa innovadora mereceuno a proposta do Capitol Café. O polvo non adoita fallar. Para algo este cefalópodo foi escollido nestes días dende a plataforma La Nevera Roja o prato que mellor representa a gastronomía galega. Neste caso, moveuse dende o restaurante Os Pendellos de Icao Café do centro. Temos que falar outra vez desa tosta de pulpo con queixo afumado, porque mereceu pois, un premio, non sei se o esperabades. Bueno, os premios sempre participas en algo, esperas algo, pero bueno, tampouco non é a finalidade, non nin a miña nin a de ningún, supoño que dos compañeiros. É participar, é facer algo distinto, neste caso unha etapa innovadora que nos xa tiñamos na carta dos Pendellos, trasladar ali e probar algo máis, un paso a máis no que é a diversificación do plato de pulpo, non? E bueno, gustou e aí está o premio, non? Que benvido sea, non? Agora, unha vez pasado, balance do concurso notouse na afluencia de xente. Sí, xa desde os primeiros concursos sempre foi positivo, non? Canto máis xente haxa, pois, lóxicamente, pois, todos nos vamos a esforzar máis e o público, que é o que se trata, pois vai ter máis onde elexir, a xente sairá máis á calle, que ao final pois, é a finalidade, non? Que a xente salga, participe, se fagan cousas con os costes pois, asumibles para todo o mundo e ao final, pois, bueno, fálase desto e é sempre bon, non? A pregunta un pouco que lle fixen a todos é se se vai manter esa tapa na carta. Xa me comentabas que xa tiñades no restaurante Os Pendellos, entón manterase. Capitol, bueno, non sei. Sí, vai se manter en Pendellos, non se dicía outra vez, nos Capitol non é un pouco o camiño nin a liña que temos de tapa, non? De outras cousas, porque, bueno, non dispoñemos dunha cociña preparada, nin eso, pero, bueno, a hora destes eventos, pois, gustanos participar, estar aí.